Desde os 13 anos ando ben ao mar, toda a vida. Empecé desde os 13 anos hasta a edad de hoxe, que teño 40, 45. É como calquer oficio normal e corriente, cada un é como un carpinteiro, un labrador, un albañil ou un que este na unha oficina, un secretario, cada un ten o seu chollo. Eu estuve ben sempre no mar. Ame de familia, meus pais, é como moita xente daqui en Laxe todos. Eu nos barcos solíanos marchar o domingo a acabar de comer para o mar. Bueno, para buscar o barco, igual o tiñan sin Burela, ou estaba en Laxe aquí, ou en Vigo, ou na Coruña e tal. E chegábanos o sábado pola mañán. Pasábanos a semana inteira polo mar ou descargando nun lado, descargando nun outro, dun lado para outro. Non, duro non, que se fai un pouquiño, vamos decir, eu que sei, psicológico, estar tanto tempo fora da casa, pero de duro, de por dureza de física, non. A campaña do Bonito era peor, cando tocaba ir ao Bonito xa era estar máis no medio do mar. Igual empezaba a mediados de maio a primeiros de junio e acababa, cando non cortaban a cuota, ia a mediados de setembro, a primeiros de setembro, pero o Bonito, como sabe todo o mundo, os que van, os que foron, os que van ir, salías e puñas 15 ou 20 días no mar, ou 10, ou 8, os que foran. Viñas descargar, no mismo día descargabas, marchabas para o mar, xa non tocabas, pasabas 3 meses ou os que foran, así. Había que ir, hai que ir a facelo carto, falando claro, non vamos a ocultar nada. Tenche que gustar, bueno, pois sí, hai xente que o leva un pouco mellor, outra peor, pero non estaba mal, pero é un pouquinho máis psicológico, entendes? Despois do resto, ben, o traballo, perfecto, a xente moi ben toda, non hai problema ningún. No Bonito había moito tempo libre, a ler un libro, a mirar para a proa, a mirar para as ballenas, e había ballenas, pero tempo libre pouco, despois no resto non había moito tempo libre, non había tempo libre porque refira, pois acabas de traballar, xa te poñías no ordenador no lado, eu falo de min, os mariñeiros abaixo co peixe ou con outra cousa, xa te vas pasando o día inteiro. É mellor que non haxa moito tempo libre, porque senón a cabeza distraese por outras cousas. É o tempo que non haxa moito traballo forzado, pero tampouco moito tempo libre. O cambio dos barcos, cheguei a ter 3 ou 4 barcos ao meu cargo. Os dous últimos, o Roi Mar e o Barreiros, bueno, antes tuve un tamén a medias con un socio, con de Muxía, con José Manuel, que era un espadeiro tamén como estes, e despois tuve estes dous, outros que comprei aí para un tema de tal, pero estes dous últimos, un fui porque Europa, o Barreiros que tes aí atrás, o que estamos falando, limitábanos un cupo, non podíanos pescar, as cousas estaban fastidiadas, para aguantar 2 barcos sin cupo, as leis estaban moi restrictivas, e fai 3 anos deron unha convocatoria de desguace, apunteime para que marchara un barco, aguantar só un, porque vías as cousas moi fatal, que non temos cupo para manter os 2 barcos, e están as cousas moi... bueno, e a raíz desto marchou os Barreiros, co Barreiros, bueno, puxamos esta obra, nada máis, como despois fai un ano, agora mesmo fai un ano, uns poucos meses, que tivemos un percance no medio do mar, ardiume o barco Roi Mar, salvamos a vida a todos, aí a 20 millas de Burela, e a raíz deso, puxeme cociñeira, a muller non quere que volva para o mar. E agora, teño unha lanchiña pequena para levar un pouquinho o tema tamén, que non vou a desvincularme do mar, así como así, e vou aos percebes, traio o peixe que collo eu, traio para aquí para o restaurante, os percebes, e todo, e ainda compro unha lonja, e vou pasando un pouquiño, non me aguanto sin ir para o mar, moitas veces. Non lle collín medo porque non lle podes coller, son cousas do mar.